Hoxe imos facer unha inmersión profunda nun texto que, francamente, ten unha das escenas de apertura máis impactantes que analizamos últimamente. Imos mergullarnos a fondo no capítulo 8, o péndulo da verdade. E a imaxe inicial é a colisión literal de dous mundos. Totalmente. É un contraste brutal. Sí, imaginemos o altar maior da Catedral de Santiago de Compostela. Por unha banda temos tecnología digital de vanguarda, sistemas tácticos modernos, armas de fogo. E por outra, sombras medievais, segredos tallados en pedra. O protagonista, Javier Falcó, está apuntando coa súa pistola directamente ao peito de Adrián. Adrián, claro, que é o novo notario desta confradía secreta, a Irmandade. Exacto. E ao carón de Falcó está a doutora Elena Castro, os dous rodeados de homes armados. E por riba das súas cabezas, o famoso botafumeiro da catedral oscilando. Pero o texto describe o cun rechouchío metálico, cortando o aire coa precisión dunha gadaña. Uau, sí, é unha atmosfera casi asfixiante. A mestura dese cheiro a incenso milenario, co aroma aceitoso e o olor a metal e aceite das armas modernas, é a imaxe anisual perfecta para ese choque de paradigmas do que falabas. É como se unha novela de espionaxe chocase de fronte contra a Idade Media, non crees? Sí, e o máis fascinante como toda esa preparación táctica moderna, esa vantaxe xeopolítica na que confiaba Falcó, queda neutralizada nun segundo. El cree que ten a situación dominada porque acaba de enviar unha mensaxe táctica cos datos a Europol en Lyon. Pero aí chega o xiro. Adrián, encañonado, simplemente solta unha gargallada. Unha gargallada mentras lle apunta no corazón. Unha resposta arrepiante, sí. Esa risa marca o colapso do control de Falcó. Adrián revélalle que a mensaxe nunca chegou a Francia. Foi interceptada aí mesmo no nodo de comunicacións de Santiago, antes de tocar a rede principal. O que deixa Falcó completamente illado. O texto di literalmente que queda valero de recursos. Só lle queda a súa liñaxe. Pero a ver, aquí hai algo que me chama a atención. Se esta Irmandade ten capacidade logística e técnica para, non sei, hackear transmisións codificadas de Europol en tempo real, por que siguen operando dende as catacumbas dunha catedral? Claro, parece unha contradición enorme. O sea, dominan a rede global, pero reúnense entre incensarios. Non ten moito sentido, o sí? Pois aínda que parece incrible, eso define exactamente a súa naturaleza. Eles dominan a tecnoloxía para defenderse das ameazas contemporáneas, para paralizar a xente como a Falcó, pero desconfían moitísimo do oído digital á hora de conservar os seus propios segredos. Xa, para eles o digital é vulnerable. Exactamente, é volátil e hackeable. A Irmandade xestiona o equilibrio do poder mundial, e o anterior custodio, Lorenzo, e agora Adrián, defínense a sí mesmos cun termo moi específico. Chámanse os arquiveiros do equilibrio. Arquiveiros do equilibrio que soa un eufemismo moi grandilocuente para un grupo de xente que está a piques de ejecutar a dúas persoas inocentes nun altar. Cal é ese equilibrio tan frágil que defenden? Pois mira, segundo a súa filosofía interna, actúan como un escudo protector para toda a civilización. A Irmandade garda probas físicas que demostran que a orixe de todas as liñaxes reais, eclesiásticas e aristocráticas de Europa está baseada nunha mentira histórica descomunal. Vaya. E a súa crenza é que, se esa verdade chegase á cidadanía, as bases de legitimidade que sosteñen o sistema colapsarían. Creen que o mundo enteiro se vería arrastrado a unha guerra civil global. É un nivel de paternalismo absolutamente aterrador. Asumen que a humanidade é demasiado inmatura para coñecer a súa propia historia. De feito, Adrián dilla a Falcó moi fríamente que o coñecemento non é para compartilo, é para gobernar. Esa frase é clave para entender a súa moralidade. Sí, e cando a doutora Elena Castro lle bota en cara que son uns asasinos por matar xente para manter ese segredo, Adrián responde que a cirurxía sempre implica sangue. Nin siquiera senten culpa, vense como cirurgiáns necesarios. E pensando nesta justificación, é inevitable comparar isto coas grandes corporacións tecnolóxicas actuais, cos monopolios de datos. Ostras, sí, o paralelismo é evidente. Claro, porque as dúas estruturas justifican ocultar información vital dicendo que o fan para protegernos. Controlan algoritmos, censuran datos, baixo a excusa da seguridade ou de previr a desinformación. Pero no fondo, o único que buscan é manter o seu propio poder estructural. Faino para blindar a civilización occidental. Quen posúe a verdade histórica ten o poder.
e por iso teñen esa necesidade paranoica de crear un espazo de almacenamento físico que non se poida borrar con un pulso electromagnético. O que nos leva ao descenso. E que descenso? Porque baixo a ameaza das armas, Obríganos a ir detrás do altar maior. E alí, Adrián activa un resorte oculto tras unha talla de Santiago Matamoros. Unha lousa móvese e revela unha escaleira de caracol infinita cara ás entrañas da terra. o texto describe un cambio de atmósfera radical nese momento. O aire moderno desaparece e cheina a terra profunda, a séculos de esquecemento. Un descenso á roxa viva que chaman o útero da cristiandade. É unha imaxe moi potente, e cando chegan abaixo, á cripta dos reis, a verdadeira sede dese arquivo das sombras, o que atopan rompe calquera idea que poidamos ter dun arquivo. Nada de libros vellos nin andeis cheos de po. Non, non. Hai miles de cilindros de chumbo apilados nuns nichos na pedra, todos selados con cera vermella. E fagoche unha pregunta. Por que chumbo especificamente? A elección do chumbo é brillante, tanto funcional como simbólicamente. A ver, o chumbo é denso e opaco e, sobre todo, moi resistente á corrosión e á humedade brutal que hai nunha cripta. Non se desfai como o papel ou o ferro. Históricamente, na alquimia, asóciase coas maldicións e con conter cousas tóxicas. Nese chumbo están celados testamentos e rexistros xenéticos que invalidarían cada trono de Europa. O chumbo garante que a mentira quede protexida do paso do tempo. Incrible, pero o núcleo deste arquivo é aínda máis rechamante. No centro da sala hai un altar inmenso tallado en obsidiana negra, e sobre el un mecanismo de reloxería medieval. E non é un mecanismo illado. Exacto, está conectado por tubos de cristal e un sistema de vacío, o mismísimo botafumero que está metros máis arriba na catedral. O sea, un sistema que requere dúas cousas para abrir os nisos de chumbo. Unha, a frecuencia específica do incenso ardendo, e outra, o máis escuro de todo, o sangue do custodio. Un sacrificio biolóxico. Tal cal, Adrián dille a Falco que use un estilete, que se corte na man e bote o seu sangue na engrenaxe para abrir a bóveda. É unha loucura conceptual. Mesturan enxeñería supercomplexa con un ritual case atávico de submisión voluntaria. Que a Irmandade basea a seguridade de todo o sistema na obediencia humana. Agardan que calquera persoa, baixo presión e cunha arma na cabeza, se dobre e acepte alimentar a máquina co seu sangue. Pero, a ver, permíteme facer unha observación analítica. Deseñar o sistema de seguridade máis importante do mundo con tubos de cristal e engrenaxes que dependen de temperatura, incenso e sangue parece un erro estratégico garrafal. É como construir a porta da cámara coirazada dun banco feita de xeo. É unha metáfora moi boa, sí. Por que un grupo tan obsesionado co control deseñaría unha bóveda tan frágil e tan exposta a variables químicas volátiles? Un mínimo erro na presión e todo colapsa. A resposta a iso é a pura arrogancia do poder rígido. Despois de séculos manexando os fíos desde a sombra, sen ninguén que os rete, caen nun exceso de confianza. Crean unha máquina calibrada para funcionar nun ecosistema onde eles teñen o control absoluto. Claro, asumen que as víctimas sempre farán o que eles din. Exactamente. Ignoran por completo o imprevisible. Non contan co caos do libre albedrío humano. E aí é onde Javier Falcó atopa a súa oportunidade. Nese mesmo intre de tensión extrema, lembra unha conversa cun arquitecto, Julián Valdés, que lle dixo unha vez: o punto máis feble dunha bóveda non é a pedra, sino o baleiro que deixa cando se move. Falcó decátase de que blindaron as paredes, pero o corazón químico e de fluidos da máquina é totalmente vulnerable. E isto xuntase coa gran revelación da trama, o gran fallo de cálculo de Adrián. Ou sexa, que Falcó non é quen eles pensan que é. Eso é, Adrián e a Irmandade crían cegamente que Falcó, polo seu apelido e o seu sangue, estaba programado biolóxicamente para protexer o segredo, que era un custodio máis na súa liña xenealóxica. Pero Falcó revélalles que a súa familia gardaba o segredo con outro propósito. Eles gardábano para queimalo. O seu sangue non provén dos custodios, sino dos que intentaron destruir o mapa original. É brutal. Falco córtase co estilete, sí, pero en vez de botar o sangue mansamente no mecanismo, fai un movimento violento e lanza as pingas de sangue directamente contra o sensor óptico do equipamento táctico do garda. Cegando por completo. Cegando.
O sangue, a bioloxía básica, vencendo o hardware moderno de seguridade táctica. En ese instante de confusión, berralla a doutora Helena que actúe, e ela colle os recipientes cos acites litúrxicos, líquidos inflamables, e bota os decheos sobre as engrenaxes de reloxaría. É como inserir un virus informático nun ordenador analóxico enorme. Tal cal. Introduciron o comando incorrecto, e a física fai o resto. A presión comeza a aumentar. E de que maneira, ao meter un elemento que arde tan rápido nun sistema deseñado para sangue a temperatura corporal, a reacción en cadea é imparable. Como describirías o deste punto de vista de estructura? Pois é un fallo catastrófico de enxeñaría. Eses tubos de vidro e valero non poden soportar o pico súbito de presión térmica. O altar vólvese un forno incontrolable. E o calor viaxa pelos tubos cara aos nichos circulares, atacando o chumbo. E o chumbo, claro, ten un punto de fusión relativamente baixo para ser un metal estructural. Comeza a derreterse. Exacto. Os cilindros convértense nunha masa de lava metálica que afoga e sela os ocos da rocha para sempre. O arquivo fúndese sobre sí mesmo. E Adrián cae de xeollos, perdendo toda a súa elegancia aristocrática, berrando e intentando rescatar os testamentos coas mans no chumbo ardendo. Unha imaxe patética, verdade? Ver o tirano arrastrándose. E claro, a onda de xoque e a presión non quedan só na cripta, soben polas conduccións antigas cara a basílica. E o aumento de tensión é tan grande que racha a cadea secular do botafumeiro de prata, que acaba caendo e esnaquizándose contra o chan de pedra no cruzadeiro da catedral. Ese colapso do botafumeiro é un simbolismo maravilloso. O aparello litúrgico principal que controlaban dende as sombras cae estrepitosamente, porque o seu sistema absolutista foi incapaz de procesar o libre albedrío e a rebeldía humana no mecanismo. E aproveitando o caos e o fume, Falco e Helena foxen. Saen pola inmensa porta cara a Praza do Obradoiro e corren cara ao seu coche baixo unha chuvia intensa. Ese intre baixo a chuvia, despois de toda esa tensión asfixiante, é como un lavado purificador. Deixan atrás a cidade que desde lonxe parece envolta nunha paz enganosa, como di o texto. En ese coche, mentres foxen cara a noite, danse unhas reflexións morais interesantísimas. Sen dúbida. Helena cree que gañaron. Di algo como, destruímos o arquivo das sombras, acabamos coa conspiración, pero Falcó é moito máis pragmático e dille que non eliminaron o segredo, só o devolveron ao único sitio onde ninguén o pode usar, o baleiro. E solta esa frase lapidaria que sostén toda a análise filosófica. A verdade sen xustiza é só outra forma de tiranía. É unha afirmación moi fonda, porque se o pensamos ben, a información, cando se oculta para chantaxear gobernos dende o anonimato, non libera a ninguén. O coñecemento vólvese unha ferramenta opresiva. Falco rexeita converterse no novo amo dese segredo. Prefire perder esa verdade que a que siga sendo unha cadea invisible. E despois saca o único que logrou rescatar antes do incendio, un pequeno anaco de papel, quizáis escrito polo propio mestre Mateo, cunha mensaxe críptica. O calcio volve á terra, pero a luz nunca esquece. Unha frase que deixa a porta aberta ao futuro. Sí, mentras poñen rumbo cara a Fisterra, cara a fin do mundo, porque saben que a Irmandade os buscará no vento, na pedra e nas miradas do extraños. As institucións amparadas por estas ideoloxías de control teñen moita resiliencia. O arquivo derreteuse, pero a persecución continuará. E parando a pensar un pouco sobre o final. Aquí hai un xiro, verdade? Unha contradicción monumental sobre todo o que acaba de pasar. Sí, porque a primeira vista o que fixo Falcó é moi heroico. Detonou a máquina, salvou a Helena e impediu que uns tiranos seguisen controlando Europa a través da chantaje histórica. Parece a victoria perfecta do individuo contra a tiranía, claro. Pero se rascamos un pouco, cal era o obxectivo final da Irmandade desde o principio? O seu obxectivo era que as evidencias desa fraude histórica das liñaxes falsas nunca saísen á luz. Querían garantir a estabilidade baseada nesa mentira. Exacto. Querían manter a mentira oculta para sempre. Entón, ao meter lume na bóveda e fundir o chumbo selando todas esas probas físicas para sempre, non fixo Javier Falcó xustamente o que a Irmandade quería no fondo? É a paradoxa definitiva da historia. Ao destruir os únicos elementos que probaban a fraude da historia oficial, Falco blindou esa mentira para a eternidade. Fixo que xa ninguén, nunca,
poida revelar a auténtica orixe das liñaxas reais e eclesiásticas. O chumbo fundido convértese no cemento que sela o engano para sempre. Acabou coa extorsión, sí, pero converteuse no maior cómplice do silencio. E involuntariamente fixo o traballo de ocultación moito mellor e máis permanentemente do que a Irmandade podería ter soñado. Sen probas materiais, a historia oficial falsa pasa a ser a única realidade inatacable. Impuxo ao mundo unha ignorancia permanente sobre o seu propio pasado. É unha reflexión incrible para deixar a quen nos escoita hoxe. Pensar nesa paz enganosa que mencionaba Helena. Cando se visitan grandes monumentos e catedrais maxestosas, a xente adoita pensar que a pedra só é pedra, que o pasado xa está desactivado e inofensivo ali quieto, que a historia así de estable. E con todo, podería estar baseada en mentiras derretidas no chumbo. Totalmente. Fainos preguntarnos cantas verdades incómodas e cantas probas vitais foron destruídas ou seladas en bóvedas polo lume simplemente para que hoxe poidamos camiñar por riba desa paz enganosa e indiferente, sen cuestionar as bases de quen nos goberna. Ata a próxima análise profunda. Ata a próxima.